boa tarde a todos e a todas. Gracias por asistir á presentación desta nova proposta musical que nace no Concello das Pontes coa vontade de formar parte da programación cultural do noso municipio. Pulso é unha proposta que xira en torno ao jazz e a creación contemporánea galega. Busca achegar a veciñanza do noso concello a un estilo musical que hasta este momento non tiña moita presencia na nosa programación. Xurde a raíz da festividade de Santa Icía. O ano pasado contamos coa presencia de Sunra. Vemos que a xente lle gustaba moito este tipo de proposta musical e decidimos poñela en marcha. Quero agradecer a colaboración de Luneda, que fai posible que este festival tome forma, propoñéndonos distintas bandas que eu creo que van ser do agrado de todo o mundo. E tamén, agradecer á Diputación a colaboración, porque gracias ao seu financiamento fai posible que este festival se leve a cabo. Dolle a palabra a Aitana, que nos vai explicar un pouco quen vai participar neste festival, un pouco as bandas, para que todo o mundo coñeza de primeira man co que nos vamos a topar. Bo día, moitas grazas, Lorena, grazas ao Concello das Pontes por esta iniciativa, por apostar pola vanguarda, polo jazz e pola escoita, neste momento que está sendo tan homoxénea a programación cultural no país. Cando saen iniciativas novas así, pois é unha alegría, celebrámoslo moito. Para esta primeira edición quixemos contar con dúas noites moi diferentes, pero moi complementarias. A primeira noite teremos dúas propostas, Copos de Avena, e a proposta especial, o diálogo único de Ave Raba, de grandísimo pianista, con Antía Muiño. Copos de Avena transitan a música latinoamericana a través do jazz, a bossa nova, os boleros máis clásicos, todo desde esa ollada máis jazzeira. Son 4 talentos novos do país que están facendo un traballo moi bonito. Ave Raba e Antía Muiño xúntanse por primeira vez para crear unha proposta que vai desde a música tradicional galega a canción de autora, todo a través tamén da ollada contemporánea do jazz de Ave Raba, de un dos grandes do jazz estatal, en realidade. A segunda noite vámonos a unha proposta moito máis arriscada, unha proposta de grande formato, unha orquestra de improvisación dirixida, que é a Orquestra Galega de Liberación, onde un montón de músicos xogan coa música, en realidade improvisan baixo a dirección de Xacobe Martínez Antelo, coa técnica do sound painting, que el vai indicando todo o que deben facer eses músicos dentro da súa improvisación. Entón, cada concerto é único, é composición a tempo real, o público está formando parte da composición da música nesa noite e cada concerto é irrepetible, é unha cousa que só pode verse cando ves a un concerto. Entón, é moi especial e son, dúas noites con 3 propostas moi diferentes que se complementan entre sí e que creo que chegarán a todo tipo de públicos. Sí, esperamos que sí. Nada, desde o Concello convidar a todo o mundo a participar neste festival, que creemos que vai deixar moi bo sabor de boca. Esperemos que tamén deixe pegada e que teñamos moi pronto xa preparado o cartel do seguinte ano. Evidentemente había unha cuestión moi clara, que era chegar por primeira vez ao público das Pontes ao jazz dunha forma un pouco diferente, non simplemente unha sucesión de concertos, sino poder vivir unha experiencia. É verdade que falamos en moitas ocasións por onde queríamos ir, vimos unha proposta, vimos outra, pero ao final encaixamos esta, pero creo que aquí Aitana é que nos pode explicar moitísimo mellor ese criterio artístico para chegar a esta programación tan concreta. Creo que o jazz é un estilo amplísimo, onde en realidade caben moitas músicas, moitas cores, moitas estéticas. É imposible que non che guste o jazz, non? As veces que se escoita que a min o jazz non me gusta, non, eso non pode ser. Ao final no jazz cabe todo e sempre atopas un lugar onde te sintes máis cómoda. Entón, para esta primeira edición tamén quixemos mostrar un pouco ese abano do que está pasando agora tamén no país, non? Son 3 propostas galegas que teñen olladas moi diferentes do que é o jazz. Entón, por unha parte, temos esa proposta máis clásica de Copos de Avena nos boleros, na música latinoamericana, que vai enganchar a un tipo de público tamén como moi concreto, non? Sendo unha proposta moi contemporánea, pois teñen ese peno clásico.
Por outra parte, Antía Muiño e Ave Rábade, que son dúas identidades xa cun peso moi grande, cada quen na súa carreira, que se xuntan en algo único, iso tamén o fai especial, pero que achegan outra ollada diferente do jazz, desde esa visión moito máis jazzística de Ave Rábade xunto con Antía Muiño, que ven da música tradicional e da canción, pois é unha mistura única que tamén vai atraer a outro tipo de público máis concreto, e despois a proposta da Orquesta Galega de Liberación, que é vanguarda pura, improvisación, jazz libre, en un exercicio de xogo e de escoita como ningún. Entón, creo que reflicte moi ben como todo o que está pasando no jazz galego agora mismo, e vai un pouco por aí a escolla. É imposible que non conecten con algo. Eu o que lle diría a xente é que abra as súas orellas, a súa mente, e que veña a escoitar sen prexuizos, porque realmente vai a topar un momento no que se emocione. Sempre vai haber algo que ocurra aquí que vai a emocionar a xente e que os vai enganchar realmente ao jazz e a seguir descubrindo todas esas estéticas distintas, cores distintas que hai dentro do estilo. Que se deixe levar, que pause o día a día, que garde un anaquiño do seu tempo para disfrutar da música en directo con grandes artistas, e que se deixe os prexuicios a un lado, non? E que este disposto a experimentar unhas sensacións que outras músicas non son posibles de transmitir, de achegarnos. Non ocupaba un lugar destacado jazz na nosa programación, de feito, prácticamente era inexistente, non? Pero o ano pasado tivemos esa oportunidade de disfrutar de Sunra, tamén gracias á Deputación da Coruña, vimos como a xente reaccionaba, e por que non? Porque está moi ben, temos unha garantía ca nosa programación, temos música tradicional que sabemos que funciona, temos rock que sabemos que funciona, temos pop independiente que sabemos que funciona, máis ou menos temos testado o noso público, sorprendeunos a reacción ante o jazz, creímos que había unha oportunidade que non podemos desaproveitar. Probablemente non só para nós como Concello e programadores, sino tamén para o público, porque ao final é abrir novas oportunidades, novos estilos e dar a coñecer creación, cultura, estilos musicais que están aí, aínda que non nos vexamos ou escoitemos con asiduidade. Sí, ao final o que importa é apostar por cultura de calidade, intentar ser un referente cultural, aínda que sexamos un concello pequeno, esa línea de traballo que se ven facendo na Concellería de Cultura desde fai moito tempo, apostando sempre por calidade, por bandas de renome, nos estilos que correspondan, o sea, neste caso é o jazz, pero noutras ocasións é o pop, o rock. Esa é unha liña de traballo. Temos a gran fortuna de que os artistas, as bandas, non rexeitan estas propostas tan tolas que facemos desde o Concello das Pontes deste espacio tan pequeno, e ao final para nós tamén é moi importante que acollan cos brazos abertos esas invitacións que lles facemos para participar nestas propostas culturais. A verdade é que para nós é un orgullo ver como este cine vai acollendo ano tras ano propostas que son propias de cidade ou que son máis habituais en cidades, e ver que teñen boa acollida, é unha liña de traballo coa que estamos moi a gusto, coa que vamos seguir traballando.